Lucus Augusti volve a ser a capital do Imperio Romano. Transcorridos 2013 anos, a cidade transfórmase para acoller personaxes e ritos que recrean o seu pasado. A muralla de Lugo abre outra vez as súas portas, as súas 10 portas para recibir a multitudes de todos os povos, de todas as tribus e de todas as nacións. A única cidade que conserva a súa muralla, que está en pé en todo o seu percorrido. No interior e a carón do Monumento Patrimonio da Humanidade, do 14 ao 16 de xuño haberá 92 actividades das que máis de medio cento son novidades, entre elas os gladiadores procedentes de Bérgamo que interactuarán co público. Levan 17 anos traballando, reconstruindo pois o atletismo, o boxeo, a loita, todo o que tiña que ver co exército romano e ca gladiación. A decena de asociacións e os centros escolares que participan na recreación do pasado romano de Lugo son xunto aos miles de visitantes que se achegan cada ano ás estrelas do Ar de Lucus. É o primeiro ano noso, entón empezamos con bastante ilusión e principalmente pois participaremos nos desfiles, haremos escoltas tanto ao César como ao Senado, dado que antiguamente a Guardia Pretoriana era a guardia dos senadores e dos emperadores. A festa declarada de interese turístico galego dedícase este ano ás mulleres que, como Hipatia e Lisístrata, poderán debatir cos senadores romanos.